Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello de 19 de 2 de 2020. Antes de nada, comentar que vamos a empezar sin a interventora que está ao teléfono precisamente con Diputación facendo o peche do exercicio anterior. Entón, sabedes as dificultades que hai de volver a contactar con eles si corta a comunicación neste momento, non? Entón, bueno, o punto primeiro é a ratificación se procede da urxencia da sesión. En este caso, bueno, a urxencia ven dada para que unha vez repartidas as áreas de goberno se fagan canto antes as modificacións necesarias para o correcto funcionamento dos órganos do goberno e tamén para o pleno, as comisións, en este caso, non? Alguna palabra? Bueno, moi boas tardes a todos. En relación coa ratificación se procede da urxencia, pois o Partido Popular vai absterse neste punto. Primeiro, porque entendemos que os puntos a tratar neste pleno extraordinario son competencia única e exclusiva do Goberno, da capacidade autoorganizativa do Goberno, neste sentido, moi ao contrario das formacións políticas que forman parte agora do Goberno de Fene, que sempre tiñan algo que engadir e que aportar sen entender as competencias e capacidades de cada un no sitio que ocupe. O Partido Popular ten claro que a autoorganización corresponde ao Goberno. Pero, dito isto, queremos salientar, queremos preguntar a que se debe a que este pleno se convoque a esta hora da tarde. Eso, en primeiro lugar, porque cando estábamos nesa mesma posición que vostedes tiñan, en concreto, pois a concelleira, sobre todo de Esquerda Unida, pero o resto do Grupo Mixto, e o resto de concelleiros pois eran partidarios de que os plenos se celebrasen sempre a primeira hora, máis tardar 8:30 da tarde. Entonces non entendemos, da mañá. Non entendemos a que se debe esta hora. En segundo lugar, e tendo en conta que reiteramos e manifestamos que a capacidade autoorganizativa e do Goberno e a convocatoria e do alcalde, pois queremos pedir, salientar que nos enteramos de que existe a convocatoria deste pleno porque acudimos precisamente ao Concello a firmar unha serie de facturas o luns sobre a 1:30 da tarde, 2, e nos enteramos polos funcionarios deste Concello que iba a celebrarse un pleno extraordinario. Nos entendemos tamén, moi ao contrario que vostedes cando estaban nesta posición, que non se poden poñer todos de acordo, pero sí o mínimo sería mandar pois un mensaje, un WhatsApp, que vostede, pois, evidentemente estes días, en concreto creo que era para Xuí de Paz, se poñía en contacto co concelleiro, con Gumersindo Galego, porque non mandaron pois unha deferencia, non? Outra cousa é que vostedes dixeran, o pleno non preguntar cando poñemos o pleno, pero si decir, oye, o pleno é ás 2:15 do miércoles. Simplemente salientar eso e preguntar tamén a que se debe esta xornada ás 2:15 da tarde. Igualmente, facía vostede alusión e disculpaba a presencia da señora interventora neste pleno organizativo, pero que lle preocupa ao mellor máis o Partido Popular, pero xa como compañeiros, é a ausencia dunha das concelleiras, que en concreto xa van hasta 3 plenos nos que esta persona non está aquí, preocupados pola súa saúde. Máxime cando no pleno de debate da moción de censura se facía alusión de que padecía unha enfermidade e, aínda que non quede recollido, pois nós queremos manifestar a nosa preocupación por esta compañera, e máxime cando se facía constar, reitero, que existía un certificado de baixa médica presentado no rexistro de entrada por parte da voceira do Partido Socialista, que no rexistro de entrada dese día e nos seguintes pois non se poido comprobar, non? Entón, desde aquí o Partido Popular mandar pois a súa, ánimos e os nosos mellores recordos para esta compañeira e que se mellore canto antes da súa enfermidade que está a padecer. Alguna palabra máis? Nada. Bueno, a contestación podo dar eu perfectamente. Básicamente, lóxicamente, a maioría dos membros do goberno nos coincidía moito mellor esta hora, pero a razón fundamental é porque hoxe tivemos unha reunión na Diputación ás 10 da mañán
Ainda acabamos de chegar precisamente fai unha hora, entón queríamos ter o Goberno e este pleno feito canto antes, e o motivo é unha reunión coa Diputación hoxe ás 10 da mañán para tratar moitísimos asuntos que estaban pendentes deste Concello. E ese é o motivo fundamental para poñelo a esta hora. Se non hai máis palabras, pasamos a votación, a ratificación da urxencia da sesión. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 2. Se aproba por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía 117, 118, 119 e 122 do ano 2020. Alguna? Ninguna. Pasamos ao punto número 3. A aprobación se procede da proposta da Alcaldía de modificación do réximen das sesións plenarias. En este caso, como podrían observar, é unha decisión que pensamos que xa se comentar en algunha ocasión, pero se trata de, non se modifica nada máis que o pleno do mes de agosto, de que se pon ás 10 da mañán en vez de poñelo ás 6 da tarde como se tiña feito habitualmente, que isto xa era unha cousa que se tiña comentado en outras ocasións tamén. Alguna intervención? Procesamos a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Punto número 4. A aprobación se procede da proposta da Alcaldía da modificación do réximen de comisións informativas permanentes. Aquí, basicamente, o que hai é por modificacións de temas e de asuntos en cada unha das comisións. Algunha, como podrán ver por aí, pois se cambia algunha que tiña dinamización económica que tiña con urbanismo, é adaptar estas 4. Siguen sendo 4 sesións, 4 comisións informativas de dinamización económica, de dinamización de emprego, seguridade e participación veciñal, de Comisión Informativa de Desenvolvemento Territorial e do Medio e Comisión Informativa de Dinamización Social e Transparencia. As propias comisións, de momento, ata que, cheguemos, si nos parece oportuno chegar un momento a un acordo, si se queren modificar horarios, pero de momento siguen os mesmos horarios dos mesmos días que estaban a toda hora. Alguna intervención? Sí, en relación co réximen ordinario de celebración das distintas comisións informativas e descoñecendo todavía a composición do Goberno nin a dedicación por parte de algúns concelleiros que poidan presidir esas comisións, dende aquí lle rogaríamos que nun Goberno de 10 que se volvera a unha situación que se veu sempre disfrutando neste Concello, que foi a celebración das comisións informativas pola mañá. Dito isto, xa non é a interese dos concelleiros do Partido Popular, é a interese dos distintos traballadores e traballadoras que se ven abocados a ser secretarios desas mesas, desas comisións informativas. Máxime tendo en conta que aprobouse recentemente, fai escasos meses, unha xornada laboral de 35 horas, supón, entendemos, un grave perxuizo que teñan que cargarse desa secretaría distintos traballadores e traballadoras. Entonces, dende aquí, nun goberno de 10, e aínda descoñecendo, porque tampouco este o pleno no que teñen que dar conta deso, sino que sea por resolución da alcaldía as distintas adicacións, solicitar que eses 70, 80, que se vayan adecuando e que a mellor brevidade posible, que se cambien o horario para horas da mañá. O Partido Popular vai se abster neste punto tamén. Alguna intervención máis? Comentarlle o que lle comentei ao principio. Precisamente se tratará deso, de intentar adecuar os horarios
En este primeiro mes faremos así e despois intentaremos chegar a un consenso con todos os grupos para ver a posibilidade de cambiar eses horarios. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 5, aprobación se procede, neste caso, da proposta da Alcaldía de modificación do día e hora das sesións ordinarias das Comisións Informativas de Desenvolvemento Territorial e do Medio e de Dinamización Social do mes de febreiro. En este caso, como poden ver na proposta, se trata de que coinciden as do martes e o martes de Carnaval, que hai actividades na Plaza do Concello, que hai actividades probablemente dentro incluso da propia Casa do Concello, entón o que se fai é propoñer pasalas ao luns pola mañán para que se fagan todas o luns pola mañán. Alguna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase tamén por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 6. A aprobación se procede á proposta da Alcaldía de modificación do réxime de dedicacións dos membros da corporación. Aquí o que facemos, en este caso, é que coa mesma, sin modificar, lóxicamente, o orzamento ningún, se fan 3 adicacións parciais, que non modifican para nada os importes que había toda agora de dedicacións no Concello. Entón, se fan 3, unha do alcalde e 2 concelleiras, en este caso máis, con xornadas a tempo parcial. Alguna intervención? Non lle vamos a preguntar, como facía vostede no pleno organizativo do mes de xullo do ano 2019, quen serán esas 2 concelleiras que disfrutarán desa dedicación parcial, porque realmente non nos interesa. E volvemos a reiterar que eso lle corresponde a usted como alcalde e realmente ten que ter o apoio deste pleno. Pero, sinceramente, lle repito que nos dá igual. O que sí nos preocupa moitísimo é esa terceira dedicación parcial. A dedicación parcial do alcalde. Esa que nos preocupa. Porque nós creemos que Fene non merece un alcalde o 60%. Espero que vostede teña prudencia e que non salga na prensa dicindo que se baixou o sueldo. Usted non se baixa o sueldo, usted se baixa a dedicación que lle vai prestar a este Concello. E vostede o fai porque ter unha dedicación exclusiva supón deixar unha actividade privada ou unha actividade no outro traballo que lle está a proporcionar uns ingresos económicos, o cual nos parece moi lícito. Nos lamentamos que usted a segunda vez, lamentamos que usted seña alcalde, claro que sí, pero que é a segunda vez que adopta esta decisión. Creemos que Fene se merece un alcalde ao 100%, dunha xornada ao 100%, e como alcalde ten que percibir, evidentemente, unha remuneración. Entonces, non se veña vostede vendendo medallas, porque me imagino que o fará, como fixo outra vez, dicindo o favor que lle fai aos distintos veciños e veciñas con esta baixada. O percibir un salario por unha dedicación exclusiva, sendo alcalde, non é unha carga para os veciños cando se fai o traballo o 100% como se ten que facer. O que sí supón unha carga é ter que abonar un salario cando se lle vai a dedicar única e exclusivamente o 60%. Nos lamentamos que nesta ocasión, para non perder vostede a súa actividade privada, non adopte a opción de ser o alcalde que todos os feneses e fenesas nos merecemos. Un alcalde
o 100%. Neste sentido, tamén o Partido Popular vai absterse nesta votación. Algo de intervención máis? Bueno, pola miña parte, comentarlle dúas cousiñas solamente. Non foi en xuño do 2019, cando se preguntou de Concelleiro 1 e Concelleiro 2, lembrará vostede que non había eso no 19, en xullo do 19, foi en abril do 2018. Entón, bueno, eso por un lado. E no tema da adicación, bueno, só lle digo que creo que quedou máis que demostrado que a adicación non é do 100%, a adicación é do 150%. Os salarios eran menos, pero a adicación, como se fixo antes, era bastante superior e creo que quedou máis que demostrado. Non vou entrar agora en outro tipo de consideración. Algo cousa máis? Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría tamén. Bueno, pois podemos dar por rematado o pleno. Gracias.